Moi boa noite, señoras e señores, benvidos unha semana máis a este especial informativo As Pontes hoxe na televisión local, onde toca botarlle unha ollada ás actividades e acontecementos que tivemos na nosa vila nestes últimos 7 días. Comezamos aquí, no Salón de Sesións, porque este mesmo mércores retomábanse as citas plenarias. Primeira sesión ordenaria deste 2025 e que lle resumimos na nosa seguinte información. Equipo de Goberno e Oposición volvían antonte a rutina da manda a primeira sesión plenaria ordinaria de 2025. Unha cita que se abriu dando conta dos decretos correspondentes aos meses de novembro e decembro e tamén as actas de sesións plenarias previas. Xa no capítulo de mocións, o Partido Popular presentou varios textos. De feito, ante a primeira das súas propostas, os tres grupos políticos con representación municipal acordaban por unanimidade reclamar a Xunta de Galicia a construción dunha residencia pública nas Pontes para persoas maiores e que sexa de titularidade autonómica. Neste acordo incluíuse a necesidade de mandarlle ao Goberno precisamente que dirixe Alfonso Rueda a inclusión nos orzamentos deste ano dunha partida para a construción deste complexo, que tamén incluiría unha sección de cuidados intermedios, así como a creación dunha comisión integrada polo Concello das Pontes e a propia Xunta para concretar tanto o modelo de centro asistencial como a súa xestión. Pola súa banda, no Concello comprométense a ceder ou adquirir os terreos necesarios para albergar esta residencia. Non lograron o respaldo da Cámara as outras dúas propostas da formación conservadora. Na primeira delas reclamaban a construción de aseos públicos no Parque Municipal e no Paseo da Casilla, unha demanda que non recibiu luz verde do Grupo Municipal Socialista o entender que este equipamento xa está proxectado e que se atopa na fase de avaliación previa. Xa na súa terceira moción da xornada, a vocera do Grupo Popular, María do Pico, solicitou a creación dun pacto pola lingua para a defensa do galego que finalmente non saía adiante. BNG votaba en contra e os socialistas optaron pola abstención o entender que existe xa un marco legislativo autonómico que define a normalización da lingua e o seu emprego nas administracións. Como sempre, rogos e preguntas puxeron punto final a esta primeira sesión de control o Goberno de 2025. E tras a actualidade política falamos agora de obras, porque o Concello ten previsto investir 220.000 euros nos traballos de mellora da Rúa Real e da Balsa. O Concello das Pontes vende licitar as obras de mellora da Rúa Real e a Rúa da Balsa, nas que se investirán preto de 220.000 euros con cargo á Deputación da Coruña e que permitirán mellorar a estética e os servizos do casco histórico da vila. En verbas do alcalde Valentín González Formoso, estes traballos permitirán a reforma integral da rúa, seguindo os mesmos criterios estruturais e estéticos aplicados na rehabilitación de outros viarios da vila, como no Calixón do Trigo e a Rúa Perfolla ou Rúa San Xoán, continuando coa aposta pola conservación, protección do patrimonio e a revitalización do conxunto histórico pontés. Pois a remodelación da Rúa Real, que é a primeira rúa que hubo nas Pontes e que necesita xa unha actualización de servizos e de estética, nunha vila que melloramos enormemente, remodelamos a vila na calle San Juan, na Rúa da Igrexa, no Calexón de Perfolla, no Calexón do Trigo, remodelamos toda a iluminación, fixemos un paseo fluvial, tivémoslo que remodelar precisamente polas tormentas que destrozaron varias veces o mesmo. En definitiva, pois obras que permanentemente por unha parte xeran emprego e por outra parte axudan a facer das Pontes pois unha vila ben bonita, non? Tal e como apuntou o primeiro DIL, na Rúa Real renovarase a pavimentación e servizos existentes, dende o saneamento ou alumeado público, o que se sumará a limpeza das zonas adoquinadas, realizando un novo rexuntado onde sexa necesario. Con respecto ao proxecto que afectará a Rúa da Balsa, o obxectivo pasa pola mellora de servizos, pavimentos e accesibilidade. De feito, os traballos incluirán unha nova pavimentación da zona afectada, a ampliación da beira rúa, novas canalizacións para alumeado e novos báculos e luminarias en todo o percorrido da zona de actuación, ademais da instalación dun novo sistema de saneamento separativo. Un proxecto que se completará coa sustitución da varanda actual na ponte do río Chamoselo por un de aceiro galvanizado e pintado. Máis cousas, porque seguro que todos vostedes viron nestes días un vídeo publicado por un importante youtuber bilbaíno que accedía á cheminea da central e tamén á rotopala. Precisamente para evitar estas condutas dentro do Concello das Pontes van tomar todas as medidas legais precisas para que a xente non acceda á rotopala ante a perigosidade desta situación.
O Concello das Pontes vai denunciar a todas aquelas persoas que accedan de xeito ilegal á rotopala. Segundo explicou hai uns días no Xornal de Progreso o alcalde Pontés, o obxectivo é evitar o efecto chamada tras a publicación hai unhas semanas dun vídeo do youtuber baibaíno Ocos, no que non só accede a esta infraestructura, senón que tamén escala a propia cheminea da Endesa na compañía de varias persoas. Segundo explicou Valentín González Formoso, o Concello é titular da rotopala, unha infraestructura que non está na mellor das condicións e o que supón un risco para aqueles que accedan á zona. De feito, nestes últimos meses, incluso se produciron roubos de material, malia que a zona está limitada cun valado. É que González Formoso adiantou que se aplicarán as medidas legais necesarias para todo aquel que acceda sen permiso a esta ubicación. Asemade, o alcalde apuntou que se está á espera da resolución dunha axuda do Ministerio de Transición Ecolóxica para a rehabilitación desta rotopala, o que permitiría facer visitable a zona con total seguridade e tamén conservar a única rotopala destas características que aínda está en pé en todo o país. E imos agora a falar do Nadal porque malia que xa están a retirar o alumeado e tamén os diferentes elementos ornamentais que estiveron a engalanar as Pontes ao longo destes días, o pasado domingo tiñemos a visita das súas Majestades do Oriente. Iso sí, tanto a chuvia como o vento acompañaron a Melchor, Gaspar e Baltasar, o que obrigou a modificar o seu percorrido polas rúas do centro urbano. As Pontes despedíase o domingo do Nadal e, como sempre, da man da maxia que cada ano traen consigo os Reis do Oriente. E que Melchor, Gaspar e Baltasar non podían esquecer a súa tradicional parada nas Pontes para repartir doces e sorrisos entre os nenos e nenas da vila. Iso sí, a chuvia e o vento tamén se quixeron sumar a esta xornada máxica, o que obrigou a curtar o tradicional percorrido das súas Majestades polas rúas do centro urbano e trasladar incluso a recepción real. Afortunadamente, os cambios de última hora non quitaron ningún ápice de ilusión nos máis novos, que contra as 6 da tarde teigaron as avenidas de Montecaxado, Ortigueira, Castelao e a Avenida de Galicia para ver de preto unha comitiva real encabezada por varios vehículos clásicos e un particular exército de dinosauros, ao que seguían as 3 carrozas das súas Majestades. Como destino o Auditorio Municipal Alobi, onde recibiu o alcalde Valentín González Formoso para facerlles a entrega un ano máis da chave máxica coa que abrir todas as casas dos nenos e nenas das Pontes, onde deixaron centos de agasallos. Vamos a darlle un forte aplauso, a benvida aos Reyes Magos do Oriente, recén chegados do Oriente. Melchor, Baltasar e Gaspar, que viñeron, enta que había aviso de alerta naranja por parte do 112, e ainda así os Reyes Magos, como son máxicos, son capaces de sortear todas as inclemencias do tempo para estar esta noite aquí en Medín, que cando veñen as Pontes veñen con moitísima ilusión, porque son dos mellores nenos e nenas de todo o mundo, os que mellores se portan cos seus avós, os que máis estudian e os que máis traballan, todos son todo o ano, e máis educadas son para recibir os regalos dos Reyes. Por tanto, vamos a facerlle entrega do mecanismo que lles permite entrar nas vosas casas, porque sabedes que non entran chamando na porta, sino que entran con unha chave máxica. Teñen dereito a entrar nas casas dos vosos pais, pero tamén dos vosos avós. Por tanto, vamos a dar esa chave máxica que solo eles dispoñen e que solo eles son capaces de sacarlle esa máxia. Aquí le fai entrega da chave que dá entrada a todos os fogares da nosa vila. Moitas gracias e benvidos. E tras os discursos, tocaba chegarse ás súas Majestades para darlles conta das súas peticións para a noite máis máxica do ano. Moitos foron os que aproveitaron para transmitirlles o seu mago favorito, eses xoguetes que de seguro na mañá do luns estaban baixo a súa árbore de Nadal, e até houbo quen tomou máis dunha instantánea con personaxes tan ilustres. Unha tarde máxica para pequenos e non tan pequenos que serviu para pechar este Nadal Pontés. Antes de percorrer as rúas do casco urbano, Melchor, Gaspar e Baltasar visitaban as oficinas de Coempo. Ali exercían de mans inocentes para escoller 2 papeletas que foron as afortunadas cos 2 últimos premios do sorteo Merca nas Pontes. Eva Castro e Ana Pena lograban 1.000 euros que puideron gastar ao longo do 5 de xaneiro nos distintos establecementos participantes nesta campaña.
A noite de Reis foi todo un cúmulo de maxia, de agasallos e de sorpresas, pero tamén a mesma tarde, o 5 de xaneiro, dende a Asociación de Comerciantes Hostaleiros de Coempo, quixeron exercer de Reis Magos da man do tradicional sorteo dos dous últimos grandes premios da campaña Merca nas Pontes 2024, e que poñan en xogo dous cheques por valor de 1.000 euros cada un e que se sorteaban precisamente na tarde do domingo, neste caso con tres mans inocentes como foron as das súas maxestades Melchor, Gaspar e Baltasar, que se encargaron de extraer os dous boletos gañadores e tamén varios suplentes. As afortunadas nesta edición foron Eva Castro Castrillón e Ana Pena Fernández, que tiveron todo un reto: gastar nunha tarde eses cheques nos 45 establecementos que este ano se sumaron a esta xa tradicional campaña dirixida a impulsar o comercio pontés. Elas responderon á chamada telefónica da tarde do domingo, coa que lograban este suculento premio e que foron quen de gastar a mesma xornada de Reis, tal e como recollían as regras da campaña deste ano. Reto importante, pero superado por estas dúas afortunadas, e as que tamén se sumaron Sara Ramos, Cristina Cebreiro, Elisa Rivera, Richard Fernández, Rosa Pena e María Cabarcos, que nestas semanas previas se fixeron con 100 cheques de 300 euros cada un e cos que Coempo quixo premiar un ano máis a fidelidade dos veciños e veciñas das Pontes. E non abandonamos as festas navideñas porque este ano o Concello das Pontes quixo apostar dentro do Departamento Municipal de Cultura por poñer en marcha un baile de Reis, unha cita que foi moi exitosa e na que a música viña da man da Orquestra Origen. Cumbias, merengues, rock, pop, reggaetón, bachata, todos os xéneros musicais se deron cita na noite do pasado sábado da banda primeira edición do Baile de Reis do Concello das Pontes. Unha novidosa proposta que ateigou de público de todas as idades a carpa do Colexio de Santa María, en a que se contou coa música da Orquestra Origen. A formación coruñesa, unha das máis relevantes do panorama musical galego, chegou á nosa vila cunha maleta teigada de temas do máis actuais e que combinaron coas súas propias versións do Duro de Pelar de Rebeca, Adiós le pido de Juanes ou o Clavaíto de Chanel, e que fixeron mover os pés e as cadeiras a veciños e veciñas de todas as idades. La riancera, por favor, no me vayáis, los de aquí atrás, mira. A Virgen de Guadalupe cantó va por la ¿cómo dice? ¿Me gusta? A Virgen de Guadalupe cantó va por descalciñame, descalciña por la arena, parece una no te la sabes, descalciña por la arena. Por favor, las dúas manos arriba y cantamos todos. Oh niñas ven, oh niñas ven, oh niñas ven. Ahora fuerte, no. Una más arriba. Oh niñas ven, oh niñas ven, oh niñas ven, van las chicas, no. ¿Os habéis fijado en un pequeño detalle? E que as voces de Santi Polido, Ibrahim Rivero, Ruth Núñez e Natalie Míguez lograron sacar a bailar a un público pontesco que ata compartiron escenario e que os propios vocalistas da banda se animaron a deseñar unha coreografía co propio público. Y ahora flexionamos las rodillas y lo hacemos, mira, 1, 2, 3. Hay que churrar, hay que churrar, hay que churrar, hay que churrar. El mundo se va a acabar, sigue, sigue. Hay que churrar, hay que churrar, hay que churrar, hay que churrar, hay que churrar. El mundo se va a acabar. Los que vais entrando en la carpa, por favor, tenemos que hacer el paso. Flexionen las rodillas, así, así. Hay que churrar, hay que churrar, hay que churrar, hay que churrar, hay que churrar. El mundo se va a acabar, sigue, sigue. Hay que churrar, hay que churrar, hay que churrar, hay que churrar, hay que churrar. El mundo se va a acabar. Palmas arriba, por favor. Vamos, sube, vamos, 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 vamos. Eso es a tope. Máis de 2 horas de festa nun pase único que serviu para animar a noite previa á chegada das súas maxestades do Oriente e que ante o éxito rexistrado, de seguro que regresará o vindeiro Nadal. Tivemos música na noite do sábado e tamén música na noite do venres. Ainda que iso sí, do patio de Santa María fúmonos ata o Auditorio Municipal a Lobby, onde o grupo Pontes Pouco Cualificados rendía homenaxe ao blues e ao rock de principios do século XX.
A música volvía a ser todo un referente da programación cultural de Nadal que se pechaba o mesmo domingo e que durante estas semanas puidemos desfrutar de actuacións como a Gramola Gominola, os estudantes do Conservatorio, a Rondalla Vila das Pontes, a Coral Endesa ou a Banda Xuvenil. Un listado ao que o pasado venres se sumaron tamén os ponteses pouco cualificados. A formación, integrada por antigos músicos e compoñentes de varios grupos da nosa vila, subíase ao escenario do Auditorio Municipal a Lobi para ofrecer ante amigos e veciños un recital homenaxe ao blues e ao rock de finais de século. Unha colección de temas nas que tivemos composicións de figuras como Tracy Chapman, Lucinda Williams, John Fogerty ou Sissy Steve, en a que tamén se colou algún tema propio desta formación que de cando en cando nos sorprende cunha xuntanza e algún que outro concerto. To miss you so much, to see your course on the floor. To when you're strong by the head, to don't leave on the road. To when you're strong by the head, to don't leave on the road. Bituco, César, Mario e Isaac volvían dalo todo sobre o escenario, nesta ocasión na súa propia casa ante un público devoto que non dubidou en cantar e ata botar algún que outro baile nas súas butacas da man desta homenaxe ao blues máis clásico e puro do Delta do Mississippi. E volvemos á rutina, porque esta fin de semana regresan as proxeccións á Casa do Peso. Para os máis pequenos da casa temos a segunda aventura de Baiana e para o público adulto unha comedia musical. Emilia Pérez. Tras as intensas semanas de actividades culturais que o Nadal deixou na nosa vila, dende o Departamento Municipal de Cultura van retomar esta fin de semana a súa programación ordinaria, neste caso, co cine como protagonista. Así as cousas, tanto mañá como ao domingo, teremos dúas novas películas na sala de proxeccións da Casa do Peso, dous filmes que veñen de aterrar nas grandes salas comerciais e que farán as delicias do público adulto e tamén dos máis pequenos da casa. Comezamos precisamente polos máis novos porque teremos a exitosa segunda parte da historia de Baiana e que ven de estrearse nas grandes salas de todo o país. Nesta nova aventura, que arrinca 3 anos despois da historia inicial, Baiana e Magui volverán lanzarse ao mar tras dunha chamada dos seus ancestros, con destino ás perigosas augas de Oceanía. Rompería la maldición y volvería a unir nuestros pueblos. Sé lo que tengo que hacer. ¿Qué pasa si no vuelves más? El mar nos conecta. Así que vaya donde vaya, siempre estaré contigo. Toma un pedacito de casa. Busco tripulación. ¡Guay! ¡Un granjero en el mar! ¡Toma! ¡Me voy con Baiana! ¿Qué pasa, Rizos? ¡Maui! ¡Márcate un yuju! Nos enfrentaremos a monstruos, dioses iracundos. Y caca. ¡Halcón gigante! ¡Vaya caras! Una humana nunca romperá mi maldición. Echo de menos al monstruo de lava. ¡Vamos allá! Si intentas volver a conectar los pueblos, te destruirá. Esto es más importante que los ancestros. Más que nosotros. Todo el océano está de nuestro lado. Baiana 2 proxetarase mañá e o domingo ás 5 da tarde. E xa para a sesión adulta teremos a exitosa Emilia Pérez, unha comedia musical coa española Carla Sofía Gascón e Zoe Saldaña como protagonistas, en a que a historia xira ao redor dunha abogada que terá que axudar a un xefe dun cártel a retirarse e desaparecer, aínda que transformado nesa muller que sempre quixo ser. Not English. Why? Not because you are pretty. Señora. ¿Sí? ¿Hay alguien ahí? Tiene miedo.
Debería. No. Sé que tengo que dejar muchas cosas atrás. Tú eres la única persona por quien lo vi. No, eso sería muy peligroso para ti. O filme do francés Jacques Audiard, premiado co Globo de Ouro a mellor película musical, mellor canción original, mellor película de fala non inglesa e mellor actriz de reparto para Zoe Saldaña, proxectarase mañá ás 7:30 da tarde deza noite e tamén o domingo ás 7:30 da tarde. As localidades para todas estas proxeccións xa están á venda como sempre na web www.aspontes.sacatoentrada.es e tamén na propia billeteira da Casa do Peso, 30 minutos denantes de cada pase. E do cine, o Teatro Infantil da Amanda Xanera do Maxín, que foi a encargada de inaugurar a programación dos xoves na Biblio deste 2025. Moitos pequenos e pequenas achegábanse ata a Biblioteca Municipal para desfrutar desta obra. A rutina cultural regresou esta semana á axenda de moitos ponteses e pontesas e que tras de intensa programación que para estes días de Nadal deseñaron dende o Departamento Municipal de Cultura, tocaba volver aos xa habituais programas e citas que protagonizan o resto do ano. Unha das actividades que volvía onte mesmo foron os xoves na Biblio. Nesta ocasión, a aula infantil da Biblioteca Enrique Rivera Rouco serviu como escenario para a última montaxe da compañía A Xanera do Maxín. A formación de Brión presentou a súa obra Babá Bebé, un espectáculo para menores de 0 a 3 anos que coa compañía os seus papás e mamás puideron descubrir os cambios que sofre con cada estación a natureza que nos rodea. Celtia Filgueiras e Topo Vidal protagonizaron esta montaxe sensorial protagonizada neste caso por un osiño pardo que vai descubrindo as diferentes estacións do ano tras despertar na primavera, desfrutar dun cálido verán e da caída das follas do outono, para rematar novamente co frío inverno no que toca volver a dormir e descansar tras tantos xogos e brincadeiras. Xa a vindeira semana tocará desfrutar da compañía Bolboreta cunha nova montaxe para o público infantil. Trátase de Contos Musicados, unha colección de historias que farán as delicias dos cativos e cativas que dende as 6 da tarde se animen a pasar polas instalacións da Casa do Peso. Xa dentro da actualidade deportiva, temos que poñer a nosa mirada neste caso no Lago das Pontes, porque ali esta mesma tarde arrincaban as actividades vencelladas á celebración aquí na nosa vila do Campeonato Nacional de Ciclocross. Unha cita que vai reunir a máis de 650 deportistas de todo o país ao longo desta fin de semana. O Lago das Pontes convertíase dende esta mesma tarde no epicentro do ciclismo nacional, damando unha nova edición do Campeonato de España na modalidade de ciclocross. A proba na que ao longo destes 3 días participarán máis de 650 deportistas de todo o país regresa a nosa vila tras a súa estrea hai xa 4 anos da man do Ciclocross Internacional Lago das Pontes e coa organización do Clube Ciclista As Pontes, o Concello, a Deputación da Coruña, as Federacións Galega Nacional de Ciclismo e a Xunta de Galicia. O calendario para estes días está a ser do máis intenso, xa que esta tarde tiñan lugar as primeiras actividades cunha xornada de ciclismo inclusivo. Xa mañá e o domingo teremos as probas máis emocionantes en as que se van repartir 3.400 euros en premios para os máis veloces nun circuito do máis exixente e que terá como escenario todo o entorno da Praia do Lago cun circuito de 2.740 metros o que os participantes deberán dar varias voltas segundo a súa categoría.
En canto aos horarios de cada proba, para mañá ás 10 está prevista a saída da carreira cadete feminina, ás 11 teremos a proba junior feminina e ás 12 a cadete masculina con entrega de trofeos dende a 1:15. Xa dende as 2:30 celebraránse as probas máster 50, 60 e máster feminino. Ás 3:30 arrincará a categoría máster 40 e ás 4:30 a máster 30, con entrega de trofeos ás 5:30. E para o domingo, a xornada abrirase ás 10 coa proba junior masculina, xa ás 11 teremos a proba sub-23 masculina e ás 12 a primeira entrega de trofeos. E dende a 1 da tarde disputaránse as probas elite, primeiro a feminina e o seu remate a masculina con entrega de premios ás 3 da tarde. Pois así, da man desa cita que arrancaba esta mesma tarde, poñémoslle o punto final esta xornada de hoxe. Como sempre, a información continúa en Radio Eume de luns a venres a 1:30 da tarde, tamén nas redes sociais do Concello das Pontes e na súa web. E nos volvemos o vindeiro venres, novamente, aquí na televisión local. Teñan moi boa semana.